O obxecto desta roda de prensa é dar conta da manifestación nacional que Vía Galega ten convocado para o domingo 18 de abril, baixo o lema Galicia Nación, un pobo con dereitos. Sairá ás 11:30 do Parque da Alameda de Compostela, rematará na Quintana, no acto final que está previsto que conduza a actriz Isabel Risco e que participa na lectura do manifesto o escritor Suso de Toro e a comunicadora e actriz Neves Rodríguez. Durante esta campaña, de alguma maneira, a manifestación pretende ser un pouco a culminación desta campaña que levamos ao longo destes meses, como decía antes, por todo o país, que tivo como obxectivos, e continúa a ter, porque é unha cuestión permanente, a nosa reivindicación de termos os dereitos plenos como nación que somos, e divulgar as características que conforman a nación galega, e os dereitos que existen, por tanto, como tal. Procurar tamén que sexa cada vez máis pobo que asuma conscientemente a realidade nacional, obxectiva de Galiza como nación, e que ten tamén a voluntade colectiva de existir e de ser libre. Apuntar e estender a conciencia, apuntalar e estender a conciencia nacional, e acrecentar tamén a autoestima como pobo, e desterrar tamén a mentira e a falsedade e o engano de que Galicia é un país subsidiario. Mostrar tamén a necesidade de termos soberanía política, poder político pleno, para rematar coas agresións e xustizas que sufrimos como país e construirmos unha nación con futuro e libre. Hai que dicir que a negación da condición nacional de Galiza, dos seus dereitos colectivos, non só é un feito antidemocrático, como é o dereito a decidir, senón que tamén leva para ello a limitación dos dereitos individuales de todos os galegos ou galegas. Mais simbolizado, podíamos dicir, que nem siquiera temos o dereito a usar o noso idioma, o idioma propio de Galiza, ou mesmomente que non temos nem siquiera o dereito a ter un emprego digno da nosa terra, temos que continuar sendo emigrando. Non podemos concebir os dereitos sociais, os dereitos individuais sin os dereitos nacionais. Van ligados, están asociados, e, polo tanto, non haberá plena liberdade, non haberá plena democracia, non haberá plenos dereitos sociais se non temos conseguido os dereitos nacionais. Só con plenas competencias políticas, a riqueza, o aforro, o excedente que seramos como galegos e galegas, e as grandes potencialidades que temos como país, estarían ao servicio de todos os galegos e de todas as galegas, e non os intereses dos oligopolios, os intereses da oligarquía, os intereses das transnacionais, como neste momento, que o único que fan é contaminar o noso país, o noso medio, expoliar os nosos recursos minerais e enerxéticos e converter o propio campo, o propio país, nunha eucaliptal. Daí que temos a necesidade de rematar coa nosa dependencia colonial, gobernarnos a nós mesmos e responsabilizarnos do noso futuro como pobo, para rematar coa emigración, para crear emprego digno, para termos un benestar social e podermos vivir na nosa lingua e normalizar a nosa cultura. Imponse, polo tanto, continuar na batalla e no traballo para conseguirmos un estatus político de soberanía para Galiza, sin subordinacións, nin dependencias, nin ataduras ao Estado centralista. Daí que facemos un chamamento a participar na manifestación para facer fronte a toda a cada vez máis galopante centralización política, como se comprobou nas actuacións e na xestión en relación á pandemia que estamos a sufrir, a combater o neoliberalismo, o españolismo galopante que o Partido Popular con Feixóo ao frente lidera este españolismo que realmente nos abafa permanentemente, procurando destruir a nosa identidade, perseguir o noso idioma e cultura e anularlos como pobo.